É o mestre. Hola. Boas tardes a todos e a todas. Imos dar comezo a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación. O primeiro que temos que facer é ratificar a ausencia da sesión. Votos a favor? Está aprobada por unanimidade. A cuestión que se trae hoxe a esta sesión extraordinaria e ademais urxente é a subsanación dun requerimento para a presentación dun proxecto promovido pola Plataforma en Defensa do Monte para unha serie de actuacións que, de ser o caso de que se obteña a subvención, se pretenden executar nas comunidades de montes de Rianxo. Antes de continuar, tamén temos que ratificar a urxencia da proposta que vén motivada desta maneira, e tamén a propia sesión pola chegada dese requerimento, como dicía, e pola necesidade de solventalo esta mesma semana, e así nos lo pideu que o fixéramos a propia plataforma máis a Fundación Ría, que é tamén quen coordina a todos os traballos que se están levando a cabo arredor desta convocatoria. Por tanto, votos a favor da urxencia, aprobada tamén por unanimidade. E por poñer un pouco de contexto sobre a cuestión, aínda que xa no seu día, se non recordo mal, en novembro do ano pasado, tanto integrantes da plataforma como integrantes da Fundación Ría estuveron neste mismo salón de plenos con algúns dos que aquí estamos explicándonos un pouco como se iba a enfocar esta convocatoria, tamén un pouco cales iban ser as liñas do proxecto. Esa mesma xuntanza, tamén tendo en conta que moitos dos que agora aquí estamos non estábamos naquela sesión, tamén se trataremos de que teña lugar a maior brevedade, se pode ser a vindeira semana ou a seguinte, para que, ademais de volver a explicar o que xa nos explicaran, que tamén nos falen a respecto do como viviron todo este proceso e tratar tamén de coordinar o que queda por diante, que se todo vai ben será a posta en marcha das accións que se poidan executar con cargo a estes fondos, non? Como dicía antes, a Fundación Ría coordina co Laboratorio Ecosocial do Barbanza no marco do que se presentará este proxecto, no que se presentou, mellor dito, que son unha liña de subvencións promovida pola Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. O proxecto permitirá ás comunidades de montes de Rianxo, agrupadas na Plataforma pola Defensa do Monte, impulsar accións de gandería rexenerativa, restauracións ambientais e plantacións biodiversas para previr os lumes á vez que se crea emprego no monte. Paralelamente, o proxecto respáldase coa investigación das Universidades de Santiago de Compostela e a Pablo de Olavide de Sevilla en materia de sustentabilidade e enerxía. A Fundación en Montescola coordinará accións de voluntariado medioambiental e a Fundación Ría coordina o desenvolvemento do proxecto e traballa na súa comunicación e divulgación. O Concello de Rianxo, como socio da agrupación que presenta o proxecto, impulsará tamén, no marco deste, un programa de obradoiros formativos coas comunidades de Baroña e contribuirá á xestión do proxecto a través da contratación de servizos de consultoría. Como xa se fixo, de feito, xa cando se botou a andar todo isto, naquela reunión que se celebrou o ano pasado, que tamén nos pedía a plataforma e a Fundación Ría ao conxunto da corporación, en concreto ao goberno anterior, era ese apoio para levar a cabo ese traballo que xa se fixo, xa se contratou tanto as labores de consultoría como as labores de redacción do proxecto xa naquel momento. O proxecto denominado Laboratorio Ecosocial do Barbanza, cun orzamento de 2 millóns de euros, agrupa, como dicía, a Fundación Ría, a Plataforma pola Defensa do Monte, as Universidades de Santiago de Compostela, Pablo Olavide, Fundación Montescola e o Concello de Rianxo. E as accións do proxecto consistirán, entre outras, en accións de gandería rexenerativa, restauración ambiental e plantacións biodiversas, contratacións de 6 persoas para a xestión e administración, técnico de monte, 2 gandeiros e 2 persoais para a transformación de madeira en alimentos. Mediación da capacidade de captura de carbono, definición dunha comunidade enerxética, deseño de solos para áreas degradadas, programa de obradores formativos, impulso de acción de voluntariado ambiental e elaboración de materiais educativos. Todas estas cousas, como dicía, tamén a instancias da propia plataforma detallaránse nesta reunión que trataremos de ter nos próximos días. Sin máis, dou a palabra aos grupos. Ten a palabra o voceiro do BNG. Boas tardes a todas e a todos. Antes quería facer unha reflexión. Estes dous plenos extraordinarios urxentes que levamos requeridos, fomos convocados con 24 horas de antelación. Na maioría destes dous, con falta de información, ou chegándonos, como no anterior, horas antes. Durante moitos anos, 8 anos das legislaturas anteriores, fomos tremendamente criticados e acusados totalmente por o grupo do goberno actual. Chegando incluso o presidente da corporación a decir que no momento que nós estuvéramos no seu sitio, entenderíamos. Estamos no seu sitio e non entendemos o que fixeron. Nós entendemos que sí, que é razonable traer estas cuestións que por trámites administrativos hai que traelas no último momento. Comprendémolo e aceptámolo. Pero comprender tamén a nosa situación. Durante anos fomos totalmente criticados. Non é o mismo estar na oposición que estar no goberno. Agora penso que empezan a darse conta. Con isto, quero dicir que observamos tamén que faltan os informes de Secretaría e de Intervención. A nós, por lo menos, non nos chegaron ou non podemos ter acceso deles. Non sei. Despois, seguimos dicindo que dende o Grupo Municipal do BNG imos apoiar esta proposta, xa que entendemos que é algo beneficioso para o noso concello. Queremos tamén salientar que este foi un proxecto municipal impulsado polo goberno municipal do BNG, coa iniciativa sobre todo de Adolfo Muíños, a partir de conversacións co resto de grupos municipais, con todas as comunidades de montes do concello, ademais de algunha máis da comarca do Barbanza, de dúas universidades públicas, da USC e a Universidade Pablo Olavide, da Fundación Ría e da Plataforma en Defensa do Monte. Polo tanto, este é un proxecto moi amplio, tanto a nivel territorial como social. Un proxecto dunha subvención de 2 millóns de euros. O obxectivo deste proxecto é o de cambiar a maneira de entender o monte, creando un novo modelo forestal e de xestión forestal a través de liñas de formación, sobre todo obradoiros, actuacións no propio monte como son o troco de especies, a gandería xenerativa e a busca de equilibrio da pegada do carbono. Este, polo tanto, é un proxecto tremendamente ambicioso, cunha gran riqueza ambiental, educativa e ecolóxica, e cunha enorme proxección social para o noso concello. Este proxecto únese a outros proxectos xa levados adiante polo goberno anterior en colaboración coas comunidades en actuacións relacionadas coa protección do patrimonio, prácticas forestais e elementos, como dixen antes, todos vinculados ca defensa e mantemento do monte. Ademais, dous dos requisitos que se realizaron nas conversas que se levaron a cabo e que o BNG reiteramos son que este sexa un proxecto aberto e que poidan participar todas as comunidades e plataformas pola defensa do monte e que integre os terreos de xestión municipal que forman parte do Concello. Como sabemos, temos terrenos no Barral. Polo tanto, nós dende o BNG non podemos máis que apoiar a rectificación desta proposta e agardamos que se obteña a subvención e que este proxecto poida finalmente levarse a cabo. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Boas tardes a todos. Primeiramente, salientar a importancia deste proxecto. É un proxecto que aspira a darlle pulo ao sector forestal e ao sector rural que está abandonado e que hai que buscar as formas de impulsalo e dinamizalo. Isto vai a axudar, esperamos que sea a punta de lanza e que non se quede aquí solo nestes 2 anos de que abarca o proxecto, que sea continuista e que dé pé a que o monte sexa productivo. e deixe de estar no estado lamentable no que está, de abandono total e deixadez. Entonces, o Partido Popular vai a apoiar esta proposta e reiteramos, hai que traballar por conseguir máis iniciativas como estas e que isto non se quede nunha estadía de 2 anos nada máis. Isto ten que continuar, hai que traballar, e temos toda a corporación ten que traballar ao unísono na defensa do monte e en pegar o cambio que se merece, porque o estado no que está actualmente non pode seguir así. Hai que pegar un cambio e a ver se isto axuda a que se leve a cabo. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do PSOE. Boas tardes a todos e a todas. Boas tardes, señor alcalde. Refrendar un poquiño as palabras que dixeron o resto de grupos municipais, destacar a importancia do proxecto, manifestar que a función municipal non cabe duda de que ten que apoiar toda iniciativa do tecido asociativo, máis aínda cando afonda nuns obxectivos tan claros como manifesta este proxecto. Máis alá da nosa postura, que evidentemente vai ser favorable, debemos tamén facer unha pequena reflexión, como xa ben apuntaba o noso compañeiro o voceiro do BNG, Xusto. Vemos a mesma situación pleno tras pleno. É algo que non somos capaces a comprender cando vostedes no seu punto 20, na súa medida de 20 do programa, expoñía e facía mención á xestión transparente e organizada. É dicir, un proxecto de 2 millóns de euros a sabendas que a maior parte da corporación somos novatos, e cando este tema, vostede xa mencionou o 27 de xuño que se iba a convocar un pleno extraordinario, tendo posibilidade despois de poder facelo a través dun pleno ordinario e non se fixo, o que denota, desde o noso punto de vista, é unha falta de planificación e de uso organizado dos recursos municipais. Está ben alabar, como fai vostede nas redes sociais, o servicio de obras, pero hai que usar os recursos municipais dunha forma estructurada. Podemos ver un poquiño por encima, dada a premura da convocatoria e dada a extensa información que se nos pasou, a falta dos informes que ben apuntaba Tito, pois nos xenera así algunha duda. Entendemos que todas estas situacións se habían que facer de forma previa. Non podemos estar de forma continua aprobando situacións e despois dando explicacións cando xa están aprobadas, porque despois sí que xa non teñen solución. Entón, tomen medidas para que a organización municipal sea correcta e informar aos grupos municipais e aos veciños e veciñas de Rianxo de forma adecuada. Gustaríanos saber cales son as actuacións que se van a facer nos terrenos municipais que ten o Concello, como explicaba en Barral e tamén na parte de Taragoña, e como lle afecta ou si hai algunha valoración sobre o aporte que ten que facer o Concello a ese proxecto e que posición ocupa o Concello en base ás tarefas que se van a levar a cabo. Si ten algunha implicación de coste indirecto ou simplemente a aportación do que fala o proxecto. O noso voto vai ser favorable, con máis eso, intentar que o grupo de goberno pois, sea un poquiño máis participativo coa oposición. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Boas tardes a todos e a todas. O Grupo Municipal de Rianxo en Común valora moi positivamente o traballo que se está desenvolvendo por parte da Plataforma pola Defensa do Monte. Agrupar as diferentes comunidades do monte do Concello de Rianxo para traballar de forma conxunta e cara a unha mesma dirección facilitará a unión de forzas e lograr así obxectivos máis ambiciosos. Por iso, consideramos que o proxecto realizado e presentado para optar a esta subvención pode ser unha importante oportunidade para os montes do noso concello e da propia comarca do Barbanza. Polo tanto, o voto dos concelleiros e concelleiras de Rianxo en Común de cara á ratificación desta resolución da alcaldía terá carácter favorable. Ben, a respecto das cuestións que saían, non, sobre a convocatoria, a propia convocatoria do pleno, comentaba antes o voceiro do BNG que efectivamente nós sempre fomos moi críticos con esas cuestións, entendo perfectamente que tamén o sexan, e dicía que incluso que comprende a situación. Eu non a comprendo. Eu sinceramente non a comprendo, incluso a reunión ou esa xuntanza que lles anuncio que espero que teña lugar nos próximos días, tamén, dende o meu punto de vista, ten que servir para. contribuir a coordinar todas as accións que se están levando a cabo en torno ao propio proxecto, non? Nós, tanto o grupo do goberno como a min nos enteramos o luns ao mediodía da necesidade da convocatoria deste pleno. A partir de aí o que se fixo foi explorar a posibilidade de celebralo, porque ao final estamos na situación na que estamos tamén dende o punto de vista da organización do traballo municipal durante esta semana. Veuse as posibilidades de facelo. Estuvo o departamento de Secretaría toda a mañá do martes traballando no expediente para hoxe poder traelo aquí á maior brevedade e remitirllo aos encargados de presentar esa subsanación do requerimento. Xa no seu momento tivemos tamén que ratificar por resolución da alcaldía a concurrencia conxunta na subvención, que era tamén un dos asuntos que quedaba pendentes, e tuvémoslo que facer, e digo tamén con sinceridade, sin ter o proxecto diante. O proxecto mandóusenos a posteriori, pero tiñamos que facer esa ratificación, porque estábamos tamén a un día de que se agotara o plazo. Este tipo de cuestións, dende o meu punto de vista, non son asumibles nin tampouco son xustificadas pola premura dos prazos que todas as subvencións teñen. Cando o Concello de Rianxo se implica nun proxecto, sea do que sea, e máis nun proxecto destas dimensións, bueno, a maneira de organizar o traballo ten que ser outro e non estar a expensas do que outros promotores ou impulsores tamén vayan poñendo na axenda. Eso, insisto, tamén se lles transmitiu, neste caso á Fundación Ría, tamén se compartiu esta mesma reflexión coa propia plataforma que a comparte absolutamente. Eu creo que esa xuntanza tamén debera pasar por acabar de perfilar este tipo de asuntos para que nun futuro, si este proxecto conta con esta financiación, bueno, pois que a organización sexa de outro xeito, non? E sin máis, pasamos a votar entón. Votos a favor do proxecto. Entón, creo que compartimos todos as palabras que acabas de mencionar, pero entonces a pregunta que nos surge é por que o 27 de junio vostede falaba de facer un pleno extraordinario, que pasa entre medias para que o 30 de xuño vostede o resolva mediante porque o que se nos, por eso dixo que nós o que nos enteramos deste luns foi na necesidade do pleno, porque ata ese momento o que se puxera encima da mesa era que cun resolución da alcaldía era suficiente para concurrir a convocatoria. A partir de aí o que se nos transmite era que con eso non chegaba e que era necesario facer esta convocatoria do pleno. Eu insisto, tamén lles transmito as miñas disculpas por esta cuestión. Sí. Pero sí. Non oín, ou non entendín, non explicou cales son os erros administrativos que hai que rectificar. Se hai que Cales son? Se hai que corrixir algún erro. O erro é o propio acordo plenario. No seu momento douse por sentado que, ou así a min se me manifestou, que non era necesario acordo plenario para concurrir a subvención, para rectificar o proxecto en pleno, senón que bastaba con unha resolución da alcaldía, e así se fixo. O que se nos transmitiu esta semana, este luns, como yo os dicía, era que era necesaria ese acordo plenario, e por iso se fixo deste xeito, e insisto, tamén compartindo con vostedes esa reflexión, que este Consello, os seus traballadores e os propios grupos tampouco non poden estar a expensas de que ese tipo de cuestións dende un primeiro momento non queden absolutamente claras ou que non exista unha comunicación para que, no caso de que haxa que facer este tipo de cuestións, se faga con maior premura e tendo outros trámites previos, non? Pero bueno, entón, insisto, nesa xuntanza próxima, pois, teremos ocasión tamén de falalo entre todos, tamén coas persoas que están máis ao frente de todo isto, que ao final o Concello de Rianxo non deixa de ser un colaborador máis. Pasamos entón a votación, votos a favor do punto. Queda aprobado por unanimidade e damos por concluída a sesión.